Benvidos. Tras o parón estival retomamos a información provincial que cada semana lles ofrecemos con este espazo da Fundación TIC. Facémolo ademais cunha edición especial na que daremos conta dos asuntos máis relevantes que tiveron lugar nestes 2 meses. Avanzamos os contidos e comezamos. Desplazarémonos desde a Mariña coas festas do Carme. Retrocederemos ao medievo en Mondoñedo de Vilalba. Pasaremos pola catedral da capital lucense para lembrar a ofrenda ao Santísimo Sacramento e colarémonos na festa do pimento de Mougán para saborear o afamado produto. Nuns intres ofreceremoslle todos os detalles destas e de outras festas do verano. E o deporte tamén tivo cabida estes meses. Sobrevoamos Rozas co criterio aeronáutico e a volta aérea a Galicia. E para os amantes dos coches clásicos amosamos os mellores exemplares da concentración que tivo lugar en Portomarín. O orgullo de ser da aldea. Ese foi o motivo da celebración desta xornada en Palas de Rei, en a que se recreou a vida rural nos anos 40 e 50. A cita festiva foi unha das moitas actividades coas que colaborou a Fundación TIC durante o paréntesis veraniego. O broche final do programa porá un artista de luxo, Sergio Vega. O premio ao mellor fotógrafo do mundo e gañador dun Goya de fotografía expón na Capela de Santa María a súa obra nunca vista, Soliloquios. Nuns minutos nos fala dela. Foron moitas as festas que se celebraron este verán ao longo e ancho de toda a xeografía luguesa. En cada recuncho de cada vila puidemos gozar de eventos de tradición, de rememoramento histórico e ata vivimos infinidade de emocións. Algunhas das festas máis destacables do mes de xullo foron estas. Xullo comezaba coa ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento en Lugo. Unha das cerimonias religiosas máis lonxevas de Galicia, con 3 séculos de historia, e que concentra na capital a centros de devotos e visitantes para venerar ao santo, que se expón permanentemente na Catedral lucense. Os actos comenzaron no Concello, onde, como é tradición, o alcalde da cidade, José López Orozco, recibiu representantes e autoridades das 7 cidades do antigo Reino de Galicia, que son a Coruña, Ourense, Pontevedra, Lugo, Mondoñedo, Tui e Betanzos. O alcalde brigantino, José Ramón García Vázquez, foi este ano delegado rexio, e así consta xa no libro de honra do Concello lucense. Ao seu alcalde, a toda a corporación, o meu máis profundo agradecemento por invitarme a participar en representación do Concello de Betanzos en nome do antigo Reino de Galicia. García Vázquez defendeu o galeguismo como valor acolledor e armonizador durante a súa intervención na ceremonia religiosa presidida polo arcebispo de Santiago, Julián Barrio, e ante unha catedral abarrotada. Nesta edición, tamén tiveron un especial protagonismo as alfombras florais, que luciron con gran colorido na Praza Maior, e que foron elaboradas por integrante da cofradía Nosa Señora de Pedregal de Meira. Entre as festividades do mes de xullo destacan tamén as dedicadas aos maiores. Unha das máis tradicionais celébrase en Polo. A 21ª edición da Festa da Terceira Idade congregou este ano a unhas 400 persoas, baixo unha carpa cedida pola Deputación na Carballeira de Mosteiro. Tras a misa oficial, o alcalde polense saltou o festexo e aproveitou a presenza do presidente da Deputación para agradecerlle públicamente o compromiso da institución con Pol neste evento e con outras inversións que permitiron mellorar servizos básicos no municipio, ademais da adquisición de novos vehículos. Un concello como o noso, Quindán, que parece que é pequeno en población, que ten 1.800 habitantes, temos que reconocer que ten 19 parroquias, dos cuales superamos máis de 700 kilómetros en pistas. E claro, iso danos moito que conservar. E, bueno, entre as obras que nos fagan outros organismos, máis algunhas cousas que fagamos desde o Concello, iremos alcanzando algúns dos obxectivos que é telas casi, como digamos, ao día, non? Que sempre será difícil. Na celebración, o Concello tamén agasallou, antes do comezo do xantar, os 2 veciños máis lonxevos, Manuel Alenza e Xosé Cedrón, ambos os 2 de 93 anos. O pé da Torre dos Andrade, Vilalba celebrou na segunda fin de semana de xullo unha nova edición da Feira Medieval. Porque surxe con idea de promocionar o que é o turismo na zona, na capital da Terra Chá, facendo unha volta atrás, facendo unha feira medieval, recordando eses tempos antaños, caracterizándonos de época. O asedio ao Castelo de Vilalba polos irmandiños xunto á recreación de xuizos e axustizamentos medievais foron algúns dos espectáculos máis representativos da festa. Exhibicións de cetrería,
A caza do xabarín ou a recuperación de xogos tradicionais contribuíron a dar ambiente á feira. Colaboramos coa feira medieval facendo unha exhibición de un xogo típico medieval, que é o xogo de palma, que se xugaba algo parecido, por decir de alguma maneira, ao tenis. O mercado medieval contou cuns 90 artesáns de todos os gremios. Vimos enseñar, facer unha exposición de todo o que facemos. Traemos varios telares, o telar de baixo lizo e o de alto lizo, que é este. Este é unha réplica dos telares celtas ou romanos dos de Pesas. O conxuro arredor do lume da queimada pechou os 2 días de festa medieval en Vilalba. No Ecuador do mes de xullo, as protagonistas na Mariña foron as festas do Carme. Multitude de mariñeiros e turistas veneraron en Foz a Virxen que saíu dende a iglesia en procesión. A primeira parada obrigada da comitiva foi no Porto, onde tivo lugar a ofrenda en memoria dos mariñeiros naufragados. Flores ao mar e unha salve mariñá na honra dos ausentes marcaron o inicio da marcha. 42 membros da cofradía de pescadores en turno de 18 portaron a imaxe que pesaba 800 kilos. Un sacrificio que os levadores viven con gran devoción e tradición de xeración a xeración. Este ano as generacións estánse renovando, a tradición é bonito que non se perda, estamos moi contentos de que entre xente nova e desde logo con máis forza, con máis ganas, con ganas de vivir este día. Emoción tamén dos veciños a pasar a Virxen sobre as espectaculares alfombras florais que colocaron a noite anterior. Non hai palabras para explicar, ou polo menos eu. Para min é moito. É o todo. É moita a fe que lle temos, xa sabes que a xente do mar está sempre devota da Virgen do Carmen, salenche para o mar, a primeira cousa que a Virgen do Carmen os traiga para a casa, e parece que lle estás debendo toda a túa vida unha obligación, un favor á Virgen do Carmen. Sueño con las cielas blancas.